actos teña ese consenso de que unha persoa como é, unha persoa traballadora, como bonita disto, que es esa o que de verdad aúne todos os gustos e todos os nomes, eso que o que nos falta, unirnos, deixar as loitas persoais, colectivas, traballar todos a red para que mude esta situación actual. Por lo tanto, repito que para mí non pois falar este comunicado se nos foi a pizza un pouco porque é un proceso, pero bueno, que calquera de vos non penso que podría estar aquí dicindo mesmo como de fuerte, calquera de vos podríamos ser protagonistas, non pasaría nada. A forza de todos nós, todos juntos, podemos